A entrada en servizo do túnel de Oural prevista para hoxe marca un antes e un despois na modernización das comunicacións ferroviarias de Lugo. Así o destacaba o presidente da Deputación na inauguración da nova infraestructura por parte do delegado do Goberno en Galicia. Hoxe realmente é un día moi importante para a provincia de Lugo, que xunto coa intermodal que se está facendo, que avanza a unha boa marcha, digamos, de obra, de construción de obra, pues vamos a ter por fin unha nosa provincia ben comunicada. A actuación forma parte dun investimento histórico, 626 millóns de euros destinados á renovación integral da liña Ourense-Monforte-Lugo. Finalmente estamos cumplindo ni máis ni menos que unha obriga histórica coa Galicia interior, unha obriga histórica con Lugo. Outros prometen, nós cumplimos. Hasta agora era un vello atasco que existía nesas comunicacións por ferrocarril para con Lugo e hoxe creo que estamos dando un paso avanzando expresamente nesas novas vías de comunicación por ferrocarril dinámicas, modernas, cómodas. O túnel de 1,9 km de lonxitude supón ademais un avance decisivo para conectar Lugo coa alta velocidade. E hoxe afortunadamente estamos a punto de rematar toda a renovación de vía de Monforte a Lugo, 117 km, de Ourense, Monforte, Lugo, 117 km, o que vai permitir unhas excelentes comunicacións da capital de provincia con Madrid, igual que Vigo, igual que Coruña, e o importante no seu día vai ser, que eso vamos a conseguir tamén, unhas boas frecuencias e unhos bons horarios para que eso sea unha realidad. O presidente da Deputación asistiu á inauguración cando o alcalde de Lugo e o resto de mandatarios dos concellos polos que pasa a nova vía.